A implicación do tecido asociativo e a colaboración cidadá fixeron do Festival de Nadal de Boiro todo un éxito. Numerosas persoas pasaron durante toda a xornada pola carpa situada na Praza de Galicia para asistir a algunha das actuacións e entregar o seu donativo en forma de alimentos ou produtos de primeira necesidade. E a verdad que estamos moi contentos, a xente está traendo alimentos xa desde primeira hora, bueno, todo desenvolvéndose ben, ahora mesmo están 100 pies de Pedra da Aroña co balé, e ao longo de todo o día, todo o día a actividade, invitamos aos veciños de Boiro e aos de toda a comarca que se acerquen á Carpa Solidaria de Boiro para recaudar alimentos para Cáritas. Todos os artigos recollidos nesta xornada, principalmente alimentos, irán destinados a Cáritas, que na actualidade atende a medio cento de familias en colaboración co Concello e Cruz Vermella. Para nós supón un importante recheo de almacén, sobre todo para cubrir todo o ano, porque, bueno, o espírito nabudeño si está aquí, pero nós temos que axudar a moitísimas familias durante todo o ano, desde enero hasta diciembre. Entón, claro, para nós isto supón moito. A iniciativa de organizar este festival benéfico partiu do grupo de Cuncas, que inicialmente plantexaba un concerto solidario. Foronse sumando outras entidades ata configurar esta gala, onde espectáculo e solidariedade van da man. Pois xuntarnos e facer unha festa da cultura, non? E se podemos recoller o máximo número de alimentos posibles e botar unha man, xa que tamén estamos na antesala da Noite Boa, pois sería maravilloso. E o que temos hoxe aquí é impresionante, o sea, nos contábamos pois que un pouquiño nunha actividade, outro pouquiño noutra, pero temos a carpa chea, o parking non dá feito a meter coches para dentro, e o máis importante, que é o que hai entrando á esquerda, que está cheo de alimentos.